Gracias, presidenta. Señora Gallego, a verdade que eu tampouco tamén teño dúbidas sobre o apoio, porque dixen outro día na Comisión Quinta, as mulleres, os nosos dereitos, estamos de loita. De loito tamén. Estamos de loito porque, sen facer ruído, a semana pasada o Partido Popular retirou, aboliu, eliminou o dereito das rapazas de 16 a 18 anos con graves problemas familiares a decidir se queren ser nais ou non. Unha medida que, ademais do que supón per se, significa, representa un exemplo de como o Partido Popular non só non aplica medidas transversais en prol da igualdade, senón que sigue a implantar medidas que perpetúan e acentúan esa desigualdade e a discriminación. Dicío tamén o outro día como resulta moi doado lamentar públicamente os feminicidios e paralelamente recurtar miles de millóns de euros en orzamentos de servizos sociais, máis de 1000 millóns de euros no caso de Galicia dende a entrada de Feijó e 75 millóns cada ano no caso do goberno de Mariano Rajoy. E que supuseron, o repetín tamén, que o Comité das Nacións Unidas para a Eliminación da Discriminación contra a Muller advertise, tirase das orellas o Goberno Popular, tanto polas medidas de austeridade, de austericidio, como precisamente por ese retirado do dereito a aborto das menores, dicindo a ONU que representaba unha medida incompatible coas normas internacionais en dereitos humanos. E a pesar diso, aprobaron a semana pasada no Senado Español. Milleiros de mulleres morren precisamente por abortos inseguros cada ano no mundo, e por iso incluso eso podería considerarse feminicidio, e por iso incluso o termo feminicidio efectivamente é de necesario debate, porque pode ser moito máis amplo. Os feminicidios evidentemente deberán estar incluídos, tipificados como tal no Código Penal, e por iso evidentemente imos apoiar esta iniciativa. É preciso incluir como vítimas tamén da violencia machista a todas esas vítimas a maiores, das mulleres asesinadas, nenos e nenas, e outras mulleres e outras persoas que son familiares de esas mulleres ou amizades de esas mulleres e que son asesinadas tamén polos machistas. Agardamos que entón, neste mínimo plantexamento de considerar o feminicidio, a totalidade dos grupos, o Partido Popular, deberá apoiar esta iniciativa se manifestase algún tipo de responsabilidade. Sempre solicitan consenso, pero a verdade é que ata agora non temos probas de que o demostren. Oxe, teñen unha posibilidade de facelo. E, sin embargo, advertimos que, pese a que estamos ante unha boa iniciativa, señora Dan, e nos saímos a apoiar porque nos parece adecuada, desgraciadamente sabemos que tampouco as leis actuais de violencia de xénero se están a cumplir. E que, segundo a memoria da Fiscalía, non se cumpren tampouco outras normas aprobadas a posteriori, como, por exemplo, os protocolos de avaliación de risco en menos de 72 horas daban o informe durante este ano, e a pesar do dato que nos indica que houbo 792 asinadas oficiais nos últimos 12 anos, un auténtico xenocidio. Non se cumplen, entre outras cosas, porque ademais cada vez tamén hai menos medios, por exemplo, na xustiza, porque os expedientes se siguen amoreando nos xulgados, porque seguín existindo xulgados que teñen que estar obrigados a compatibilizar as causas penais coas causas de violencia de xénero. En 2014 houbo en Galicia 5209 denuncias, 14 denuncias diarias, e a pesar diso seguimos nesta situación. Son datos do Consello Xeral do Poder Xudicial. Problemas na xustiza e nos servizos sociais que, ademais, acompáñense, como xa se dixo aquí, dun recorte das programas de igualdade, pero que non só son para estes orzamentos de 2016, é que dende 2010 levamos perdido o 46% dos programas de igualdade por parte do goberno do señor Rajoy. Son os propios datos oficiais do goberno. E, polo tanto, por suposto, faltaría máis, imos apoiar esta iniciativa, pero exiximos un compromiso real dos gobernos autonómico e central, non solamente lamentos e laciños morados e negros. Querémonos vivas, e iso, desgraciadamente, está a ser incompatible co fomento da desigualdade e a violencia que propician as medidas tomadas pola Administración. Gracias, señora Solla. Grupo Popular, señora Díaz Monteira. Gracias, señora presidenta. Señorías, bos días. Señora Gallego e señora Solla,